O Bruón Folk Fest regresa a Artes cunha nova oda á tradición galega. O festival desenvolverase do 9 ao 10 de maio e contará con Lupe Blanco, Carlos Callón, Thor ou Alana. Hai un ano naceu o Bruón Folk Fest e en 2 semanas terá lugar a segunda edición do festival. Artes acollerá novamente esta celebración impulsada polos liantes, en la que se pon de novo en primeiro plano a música, a palabra e a cultura galega. Nesta ocasión volverá a desenvolverse nas proximidades do Centro Recreativo de Artes entre o 9 e o 10 de maio. Comezamos o venres 9 ás 8 da tarde, comezamos presentando o festival, despois farán unha mesa redonda na que intervirán Carlos Callón, autóctono de aquí, e Lupe Blanco, estarán conversando ali ao longo dunha hora sobre toda esta cultura popular, non, que nos rodea. O sábado estamos todo o día ocupadas no Bruón. O sábado comezamos ás 11 da mañá cun bruonciño. Sempre eles decidiron facer xa dende o ano pasado un festival que inclúa a todos os tipos de idades. Algo ao que se lle dá continuidade nesta segunda edición, polo que a programación contará con micro aberto, obradoiros de baile, pedagóxicos e diferentes concertos. E as pendereteiras de Taume, que un ano máis van estar de foliada connosco e amenizando a festa. E si que pechamos a festa cuns concertos, non, como Thor, como Guezos e Alana, que trae por primeira vez o Concello aquí a Ribeira, en concreto o Festival do Bruón, que creemos que lle queda como anel ao dedo, non? E, por suposto, pechamos xa co popular himno Bruón, que eles traballaron moi ben, e canta Xandre, non? Vai estar cantando, sí. Xandre Millet. O secretario da Asociación Os Liantes, Ventura Otero, apunta que a súa intención é ir máis alá dun festival de música típico, apostando neste caso por contar con opcións para toda a familia. Hai unha colaboración que nos gustaría destacar, que é a do Centro Pedagóxico de Paula Pérez, que a Asociación TDAH Sannés, porque veñen dun xeito totalmente altruista a organizar actividades durante todo o sábado e 2 obradoiros en particular. O ano pasado a experiencia que fixeron, que foi a da Búsqueda do Tesouro, foi unha experiencia que gustou moito, que disfrutaron bastante os nenos. Este ano damos non sei se dicilo así, un punchi máis, e van a estar ao longo de toda a xornada. Este ano, o Día das Letras Galegas está dedicado á poesía popular oral e ás cantareiras, algo que os liantes quixeron ter en conta para esta segunda edición do Bruón. Facíasenos imprescindible que estuvera Taume, non? Que é unha asociación que ten unha trayectoria de moitísimos anos, con grupos de pandereteiras moi recoñecidos. E por iso tamén nos fai moita ilusión que poden estar aquí con nós o sábado. Temos toda a ilusión e toda a carne posta no asador para que sexa unha experiencia que se o ano pasado gustou, que este ano ainda darlles un punchi máis, que ainda guste un poquinho máis. E nada, a vocación é facela moitos anos. O segundo tenente de alcalde de Ribeira, Francisco Suárez Puerta, afirma que se trata dunha proposta única na que se aposta pola cultura galega. Levamos o patrimonio que temos dentro de Galicia, que é a nosa música folk, que se fai dunha forma espectacular por parte dos grupos que participan, e ademais é unha festa que é familiar para que poda vir xente maior e xente nova. Eu estuve co meu fillo o ano pasado, é un sitio perfecto no que todo o mundo pode disfrutar dunhas xornadas de música, en as que animamos a todo o mundo a asistir e a disfrutar. Así tamén gústame destacar o cartel que temos cos grupos que van a vir pola noite, que son grupos moi bons, que é unha forma na que temos desde o Concello de apostar pola música galega e que os veciños de Ribeira podan escoitar este tipo de grupos. Do 9 ao 10 de maio, Artes vibrará e desfrutará por segundo ano co Bruón Folk Fest.